Ola, benvidos a todos unha vez máis, polingreiros. Aquí estamos esta semana para presentarvos o material que xa vos tiñamos prometido no vídeo pasado. Seguimos co noso calendario de advento e a actividade que está proposta para mañán é o xogo con un tabuleiro. Evidentemente, tócanos facilitarvos este tabuleiro para que mañá o poidades usar nas aulas. Para facelo, non vamos a pasar a información como sempre, non imos deixar o link na caixa de descripción. Imos vos pedir a cambio reaccións ao vídeo e tamén ao Instagram. Tedes que darlle a me gusta, tedes que suscribirvos e despois en Instagram comentar na publicación relativa ao tabuleiro que estades interesados. Será a través do Instagram por mensaxería privada onde vos enviaremos o link ao que tedes que acceder para poder descargar o material. É moi chulo, agora vos lo explico con detalles. Como podedes ver, aquí tedes un tabuleiro cheo de debuxos. Os debuxos son os mesmos de forma repetida. Entón aquí caben moitas preguntas e sobre todo un xogo de vocabulario para que aprendamos a dicir en galego palabras que moitas veces temos castelanizadas, non? Entón, aquí entran, por exemplo, as persoaxes do Nadal, persoaxes que agasallan no Nadal. O xogo sería de rapidez. O que ten que facer o docente é lanzar preguntas que se poidan responder con obxetos ou cousas ou persoas que aparecen representadas neste tabuleiro. Por exemplo, personaxes típicos do Nadal que agasallan os nenos. Entón, deberían nomear os Reis Magos, deberían nomear a Papá Noel e deberían nomear tamén o apalpador. É un xogo de velocidade, polo tanto, gaña a persoa que responde máis rápido. Decidime 3 obxetos que teñan a cor vermella. Entón, deberían falar da bola de Navidad, dos bastóns típicos do Nadal tamén, deberían falar, por exemplo, do acibro, e así con todos os obxetos que vayan vendo que aparecen e que teñen a cor vermella. 3 prendas de roupa, temos xersei, temos gorro, temos luvas. Por exemplo, entón esa sería outra pregunta posible. Máis preguntas posibles, elementos que serven para a decoración do Nadal. Entón aí xa poden caber todos os elementos que aparecen no tabuleiro. Cousas que se poidan comer, pois temos o roscón de Reis, temos un boneco de xenxibre, temos os bastonciños que moitas veces tamén se fan comestibles. Entón, estas son as preguntas que eu vos propoño, pero evidentemente dentro do xogo podedes atopar vos as vosas propias. Incluso tamén se pode xogar con números, é dicir, cantos acibros contades dentro do tabuleiro. E como o xogo é de rapidez, o que importa é que saiban o vocabulario, xoguen e que se divirtan á vez que utilizan van eliminando castelanismos da súa linguaxe habitual.